Eu chamome Claudia, teño 15 anos, vivo en Londres, meu pai é de La Palma e miña nai é de La Palma, estudo galego dende hai 2 semanas, a min gustame a música. Eu chamome András, teño 14 anos, vivo en Londres, meu pau é de Irlanda e miña nai de Asturias. Estudo galego donde hai 2 semanas, a min gustame facer deporte ata logo. Eu chamome Adriana, teño 14 años, vivo en Londres, meu pai é de Filipinas e miña nai é de Madrid. Estudio galego dende hai 2 semanas. A min gustame a música. Hasta logo. Eu chamome Luis, teño 14 anos, vivo en Londres, meu pai é de China e miña nai é de Madrid. Estudo galego dende hai 2 semanas. A min gustame escoitar música. Ata logo. Eu chamome Zoe, teño 14 anos, vivo en Londres, meu pai é de Nova Zelanda e miña nai é de Gran Canaria. Estudo galego dende hai 2 anos. A min gustame escoitar música. Ata logo. Eu chamome Mario, teño 14 anos, vivo en Londres, meu pai é de Galicia e miña nai de Galicia. Estudo galego dende que nacín. A min gustame o deporte. Ata logo. Eu chamome Nicole, teño 15 anos, vivo en Londres, meu pai é de Canarias e miña nai é en Venezuela. Estudo galego dende hai 2 semanas. A min gustame cantar e bailar. Ata logo. Eu chamo Vasco, teño 14 anos, vivo en Londres, meu pai é de Portugal e miña nai é de Portugal. Estudo galego dende hai 2 semanas. A mí me gusta o baloncesto. Eu chamome Nuri, teño 14 anos, vivo en Londres e meu pai é de Gran Canaria e miña nai é de Corea. Estudo galego dende hai 2 semanas. A min gustame a chocolatina Tilma. Ata logo. Eu chamome Karim, teño 14 anos, vivo en Londres, meu pai é de Marrocos e miña nai é de Madrid. Estudo galego dende hai 2 semanas. A min gustame o deporte. Ata logo. Eu chamome Sofía, teño 14 anos, vivo en Londres, meu pai é de Melilla e miña nai é de Madrid. Estudo galego dende hai 2 semanas. A min gustame a música. Eu chamome Boldra, teño 13 anos, vivo en Londres, meu pai é de Marruecos e miña nai é de Marruecos. Estudo galego dende hai 2 semanas. A min gustame montar a caballo. Hasta logo. Eu chamome Laura, teño 14 anos e os meus pais son de Colombia. Estudo galego dende hai 2 anos. A min gustame escoitar música. Ata logo. Eu chamome Manuel e teño 15 anos, vivo en Londres, meu pai é de Andalucía, España, e miña nai é de Cali, Colombia. Estudo galego dende hai 3 anos, a min gustame el chocolate. Ata logo.